finais do mes de abril ou a comezos de maio, no meu país reverdecen os arbustos. Ao pouco tempo, as crisálidas das bolboretas prenden neles. Locen como boliñas de algodón, baixas eirugas, devoran folla tras folla, ata que os arbustos perden o seu verde por completo. Cando as bolboretas saen das súas crisálidas, botan a voar, pero malia todo os arbustos non quedan arruinados. Dentro dun ano volverán a gromar, e así, unha e outra vez. Esa é a imaxe dunha escritora, a imaxe dun poeta. Os contos e os poemas alimentanse deles, ríllanos, esgótanos, e cando xa están escritos saen voando para acabaren nos libros, para aterraren nos oídos daqueles que os escoitan. E isto non deixa de repetirse nunca. E que ocorre cos poemas e cos contos? Coñezo un rapaz ao que operaron dos ollos. Logo da intervención tivo que estar 2 semanas deitado sobre o seu costado dereito e despois durante un mes máis non puido ler. Non puido ler nada. Cando tras un mes e medio de repouso volveu coller un libro, tivo a sensación de estar arrancando coas palabras a eito. Como se as comese de verdade. E coñezo unha rapaza que agora é mestra e que dixo: pobres daqueles nenos aos que os seus pais non lles lían libros. As palabras nos poemas e nos contos son alimento. Non son alimento para o corpo, porque ninguén podería encher o estómago con elas. Son alimentos para o espírito e para a alma. Cando alguén ten fame e sede, o seu estómago encóllese e sécaselle a boca. Busca encontrar cando menos un codeliño de pan, unha cunca de arroz, un peixe ou unha froita. Canda máis fame, tanto máis se lle estreita a mirada, ata que xa non ve máis ca un bocado ou un grolo que o deixarían farto. Pero a fame de palabras non se presenta deste xeito, senón que toma forma de abatemento, de apatía, de arrogancia. A xente que sofre deste tipo de fame non é consciente de que na súa alma reina o frío, non se decata de que está a pasar a carón de si mesma e non se ve. Unha parte do mundo vaiselle das mans sen sequera notalo. Esta fame únicamente poden saciala os poemas e os contos. Se nunca o fixemos, existe a esperanza de que poidamos acalmar este tipo de fame? Sí. Aquel mozo lé. Raro é o día en que non o fai, e a moza que é mestra lé contos para o seu alumnado, cada venres, cada semana. E se algunha vez esquece, son as nenas e os nenos que llo lembran. E a escritora e o poeta ao ano seguinte reverdecerán e volverán roelos os contos e os poemas que logo, transformados en polvoretas, botarán a voar, unha e outra vez.